están? Seguimos en directo aquí no Termómetro, xa no noso salonciño, de onde recibimos a un novo invitado que tiñamos moitas ganas de desvirtualizar, como se di aquí na Serga, Carlos del Corral, tiktoker especializado en tendencias de Santiago. Ollo aí, benvido. Moitas gracias, encantado de estar aquí, estar ao lado das miñas estrelas favoritas. Bueno. Que somos nós ou será Madonna? Pero ademais que ven unha chaqueta que xa me creou unha necesidade, e non me digas que non é ideal esta chaqueta que traes. Antes, polo rabiño do ollo, dixen, ven aí un artista. Un artista, dixen, que brilla. Eu quero tendencias, xa. Todo cheo de placas solares. Eu quise facer honor aos estilismos da nosa diva Rocío, que gustalle un complemento, gustalle un bo estilismo. Cala. Bueno, logo falamos do teu review da Gala da Televisión de Galicia, pero que hoxe, a ver, a verdade estamos todos moi contentos, porque que orgullo esa nova que antes ya adiantábamos, que uns irmáns galegos de Ordes esan os autores dunhas botas que fixo virais pois unha das estrelas máis internacionais que temos, Madonna, que se presentou na Semana da Moda de Milán no desfile de Dolce Gabbana, nada menos, cunhas botas da marca Mista, que ten selo galego. De feito, xa nos escoita o 50% desa marca que forman dous irmáns, Laura e Pablo Villasenín. Laura, moi bons días. Hola, bons días. Bueno, hoxe entendo que teredes o teléfono cheo de chamadas, non? Despois, bueno, pois da publicación de Madonna con estas botas que vos diseñastes, non? Bueno, sí, sobre todo porque ao de Galicia o cubriu onte, entón cando eso pasa, pois a nosa familia se entera máis, os amigos locales, non? Que normalmente, o sea, quizás o noso éxito pois estuvo moito máis fora nos últimos anos. Bueno, empecé a marca Mista, empecé a marca en Londres, donde sigue sendo de alguna maneira o 50% da miña casa, pero bueno, a marca empecé en Londres, Pablo uniuse a empresa uns anos máis tarde, e xa nos últimos 4 anos pois xa estamos arraigando moita máis parte da nosa empresa en Galicia, desde que sobre todo empezamos a roupa que fabricamos aquí. Pero sí, o sea, cando a Voz de Galicia cubre algo, pois ao final a nosa familia, e sobre todo ahora, bueno, seguro que está todo o mundo. Hombre, e agora cando te vexan na Televisión de Galicia, pois pa que queremos contar? Que claro, queremos saber como foi ese momento no que de repente, bueno, pois Madonna remata levando unhas botas da vosa firma. Pois foi un momento moi orgánico realmente. Nos empezamos a nosa marca, bueno, empecé a marca no 2011 sin un budget de marketing, o sea, empecé ao mesmo tempo máis ou menos que Instagram. Entón, o sea, eso axudounos un montón. Somos unha marca independente, entonces nunca tuvemos como un momento onde poderamos invertir moito a nivel marketing, prensa, estos niveles, pero tivemos moita sorte desde o principio, orgánicamente. Madonna escribiunos ela personalmente, porque basicamente a súa filla comprou as mismas botas fai uns meses, e a ela gustaron e escribiunos directamente, o sea que é un momento orgánico, é un momento, non, eso tamén nos fai moi felices de que realmente non todo teña que ser pago ou buscado, sino que sea un momento máis orgánico. Un momento, claro, ti dis orgánico, un momento superorgánico, de que non sei como definilo, Carlos. Increíble, eu quería che facer unha pregunta vos días. Mira, mercou o deseño orixinal ou fixo algún requerimento para adaptalo ao look que nos luce? No, diseño orixinal. Nos diseñamos estas botas o ano pasado xa. Cando temos un diseño, o sea, temos certos diseños que chamamos iconos. Este é un deles, o sea, non é un diseño novo, xa ten un ano, ela, o sea, a súa filla mercou o diseño orixinal, ela quería as mismas botas que levaba Lola. Que como vemos, Laura, non compartiron, deben levar tallas distintas. Pero como fixestes para facerlle chegar esas botas a Madonna?
Bueno, pois tivemos a sorte porque ela tamén as pediu no último momento de cara aos eventos que tiña na Semana da Moda, e tivemos a sorte de que Pablo, meu irmán, a outra parte da empresa, que el leva a parte de dirección de negocio, eu levo a parte máis creativa, parte de diseño e marketing creativo. El mudouse a Nueva York recientemente para levar ao cabo a apertura da nosa tenda en Nueva York. Entón, el estaba ali e escribiulle de volta e dixolle, sí, sin problema, eu podo chas acercar, e acercoullas a súa. Levoullas personalmente. Bravo. Bueno, maravilla, non? Ese momento de picar na casa de Madonna. Sí. Notase a parte internacional da empresa, porque se fose moi galega deixaríanlle nunha gasolinera. E pasa por ali e recóllala, logo xa amañamos. Como nos gusta, Laura, que Madonna saiba ensalzar o noso talento galego, sobre todo que se fale pois do noso talento en todo o mundo. Se quere vir á festa do champiñón hai que invitala logo. Ata ordes. Sí, bueno, estaría fantástico, estaría tamén super ben que, o sea, que viñera a ver, invitala a ver un pouco, non, o noso proxecto en xeral que, o sea, que levamos como anclando e intentando fomentar, o sea, porque ao final trátase de artesanía, non? Para nós eso conta un montón, no, o sea, en todo isto. Penso que, o sea, que ela o pida significa que se ve de alguna maneira un produto que gusta, nos orgullece sobre todo na parte da roupa que o estemos agora fabricando en Galicia, non? Temos unha parte de calzado que fabricamos todo en Alicante e a outra parte que empezamos recientemente nos últimos 4 anos está basada en Galicia, o sea, fabricamos, o sea, toda a nosa parte artesanal de roupa aquí. É un orgullo, dende logo, que Mistas unha empresa de éxito, que ata superestrelas pois caigan rendidos os vosos deseños. Moitísimas grazas por atender a chamada do termómetro. Enhoraboa por ese proxecto fermoso e o exitazo que está tendo. Moitísimas gracias a vos. Bueno, a verdade é que é unha pasada, non? A festa do champiñón creo que debería traer outras botas. Non sei, pero igual aí máis unhas catiuscas, Madonna, por se acaso, por lo que pode pasar. Hai momentos para todo. A mí, se me permitides, estilo troncal de Madonna. Ela gustalle sacar a lencería para fora, non? Luce un corse de lencería, un sostén, e as botas, con esa caña alta, tamén se rompen con esa verticalidade que ensina as medias de rejilla de detrás, o interior e o exterior, xogo, sexy, irreverente, creando tendencia. Te encanta a cara de Pepe mentre está aquí analizando o look de Madonna. Claro, eu estaba pensando se ao mellor a idea original das botas xa pensando en Madonna. Bueno, estás escoitando a Carlos, non? E os seus análisis. Imagínate aquí o noso querido convidado de hoxe analizando aquí os looks dos presentes que fai uns días, pois nos fomos todos de gala, verdade? Querida compañeira, Inma Tal, acudimos á gala de presentación da Televisión de Galicia. A partir de agora, Rocío, agora que coñecemos